Cando vostedes ordenen, Estamos todos, sí? Bueno, pois moi bo día e moitas gracias por asistir a esta rolda de prensa, coa que, xa retomamos os habituais encontros semanais cos medios de comunicación dos venres, unha vez iniciada xa este novo período de sesións. Novo período de sesións que se inicia nunha situación, se me permiten a expresión, de calma tensa logo da excepcional situación que vivimos este verán coa vaga de lumes que sufrimos en Galicia e, por desgracia, tamén nunha boa parte da xeografía española e incluso europea. Consecuencia principalmente das adversas condicións climáticas que vivimos, que derivaron nunha situación propicia para a propagación dos lumes e, sobre todo, tamén para que os incendiarios aproveitaran a ocasión para prender lume ao noso monte e conseguir o seu obxectivo de queimar a maior superficie posible, poñendo, desgraciadamente, en perigo aos veciños, as súas vivendas, ademais, como non, das súas terras e montes. Porque compre recordar que estamos a falar de que máis dun 80% dos incendios forestais de España foron provocados, según os propios datos do Ministerio, ben con mala intención dos seus autores ou ben como consecuencia das prácticas realizadas no monte ou no rural que non eran adecuadas para o momento de calor e sequía que se vivía. Neste sentido, eu quixera volver a poñer en valor o excelente traballo feito por todos os profesionais, bombeiros, brigadas municipais, persoal da Policía Autonómica, Unidade Militar de Emerxencia, forzos de corpos de seguridade do Estado que participaron nas labores de prevención e de extinción dos lumes, afrontando unha situación que, se non fora pola súa capacidade e efectividade, seguro estaríamos falando de consecuencias moito peores provocadas por estes lumes de natureza explosiva que este verán arrasaron moitas zonas da nosa comunidade autónoma. Só hai que ter presente que nos días de maior incidencia dos incendios forestais, este dispositivo tivo que facer fronte a máis de 35 lumes diarios espallados por toda a xeografía galega, conseguindo que a gran maioría deses incendios quedaran só en conatos e non chegaran a considerarse incendios pola súa, afortunadamente, escasa dimensión. Tampouco quixera esquecer o traballo e a dedicación do presidente Rueda ao longo destas últimas semanas, desprazándose diariamente ás zonas afectadas polos lumes, recabando información de primeira man sobre a evolución dos incendios e sobre as medidas que se estaban a tomar, en función, por certo, das prioridades que, como xa se dixo, foron as persoas e as vivendas. Polo que, en primeiro lugar, nos temos que alegrar de que esta vaga de lumes se superara sen coste de vidas humanas, iso sí, desexando unha pronta recuperación aos brigadistas que aínda se atopan recuperándose das súas queimaduras no Hospital da Coruña e lamentando tamén, hai que dicilo fondamente, que o intenso traballo na loita contra o lume non conseguira salvar todas as vivendas que se viron ameazadas polos incendios. A implicación e o compromiso do presidente Rueda e de todo o seu goberno na loita contra os incendios forestais viuse primeiro, estando en todo momento ao carón dos afectados e do operativo que loitaba contra os lumes e agora coa posta a disposición de todos os galegos que se viron afectados polos lumes dun amplo paquete de axudas que abrangue apoios para a recuperación de vivenda, de explotacións agrogandeiras, de negocios ou de instalacións municipais. Axudas que buscan chegar a todos os afectados o máis rápido posible e, ademais, e quero resaltalo, as que o Goberno galego non puxo límite orzamentario. Así que animamos a todos os afectados a solicitar estas axudas e máis tendo presente que para formalizar as súas solicitudes a Xunta habilitou unha rede de 17 oficinas espalladas polas zonas afectadas polos incendios en as que os damnificados poderán recibir toda a información e axuda que precisen, facendo así máis sinxelo e áxil a presentación das súas solicitudes. Mentras o Goberno galego traballou de xeito incansable para facer fronte a esta vaga de lumes e para poñer a disposición de todos os afectados ese completo paquete de axudas ao que facía referencia, compre preguntarse que se pode decir do que fixo a oposición, que basicamente centrou os seus esforzos en convocar manifestacións en plena vaga de lumes, hai que decirlo, poñendo, ademais, en dúbida o traballo dos profesionais e de todos os que estaban a loitar contra os incendios forestais e demostrando unha vez máis
que só lles importaba sacar rédito político desta complexa situación sen importar o máis mínimo que se estaba a facer nin as medidas que se poderían poñer en riba da mesa para que os afectados puderan ter un mínimo de esperanza para refacer a súa vida no futuro e coa maior brevedade posible. Galicia non se merece esta oposición máis preocupada en montar algaradas que en facer propostas serias e viables. E, sobre todo, máis preocupada en defender bulos en alarmar a sociedade galega, como, por desgracia, xa vimos noutros momentos como aquel da chegada de pellets ás costas galegas ou co que se está a dicir das supostas maldades do proxecto de Altri en Palas de Rei, máis centrado, como digo, en todo isto que en aportar algo positivo para axudar aos galegos e sair dese complexo momento vivido este verán cos incendios forestais. Teremos ocasión no pleno que se celebra a vindeira semana de poder contrastar unha vez máis as explicacións e as propostas que vai realizar o presidente Rueda na súa comparecencia coa demagoxia e o alarmismo que caracterizan tanto a BNG como a PASE de GA. Unha mostra máis da súa falta de ideas e de iniciativa que contrarreste o bo traballo desenvolvido polo Goberno galego diante desta vaga de lumes, volcándose na extinción dos mesmos e na posta a disposición dos afectados dese paquete de axudas amplo que compense as perdas sufridas. Un pleno que estará centrado nos incendios forestais. Pensen que 11 iniciativas que se van a debatir están relacionadas con este tema, pero que desde o Grupo Popular tamén queremos que se fale doutras cuestións que preocupan tamén aos galegos, como é o caso da P9, do seu rescato e da liberación das súas peaxes. O Goberno de Pedro Sánchez iniciou o novo período de sesións no Congreso cun novo aprazamento do debate da proposición de lei remitida por este Parlamento, por certo, aprobada por unanimidade, en a que reclamamos a transferencia da xestión da P9. Aprazamento que fai o número 54. 54. 39 nesta legislatura e 15 na anterior, unha cifra indignante e que entendemos como unha nova tomadura de pelo a todos os galegos. Pero que non nos vai facer decaer nas nosas intencións, polo que seguiremos insistindo unha e outra vez as que sexan necesarias ata que Pedro Sánchez e a presidenta do Congreso teñan a ben continuar coa tramitación desta proposición de lei e esta autoestrada chegue a mans do Goberno galego para que poida ser xestionada dun xeito máis eficaz. A espera de que no Congreso se poida avanzar na tramitación desta proposición de lei, o Grupo Popular demandará no Pleno que o Goberno de Pedro Sánchez aproveite o recente ditame da Comisión Europea, que advirte de que as prórrogas das concesións feitas polo Goberno de España vulneran as regras comunitarias en materia de contratación pública para proceder ao rescate da concesión e á liberalización dos peaxes da AP9. Nos estamos convencidos de que neste momento esta é a alternativa máis ventaxosa para o Goberno de España. Tendo presente, ademais, que o custo que suporía o rescate, arredor deses 2.356 millóns de euros na actualidade, é semellante á cantidade que se deberá aboar á concesionaria ata o remate da concesión. É unha decisión que debería tomarse no plazo máis curto posible, xa que cada día que pasa o custo de rescate se incrementa arredor de 25 millóns de euros dende o pasado ano a este momento presente. Tendo en conta tamén que o rescate das concesión e a liberalización das peaxes levaría aparellado unha mellora da seguridade viaria e de aforro de tempo, xa que moitos condutores que agora utilizan as estradas convencionais pasarían a transitar pola autoestrada. Unha cuestión que tamén debería facer reflexionar os responsables do Goberno central á hora de decidirse polo rescate e a liberalización das peaxes na P9. Estamos ante unha demanda sensata, viable e que compensará ao nivel económico o esforzo que neste momento teña que facer o Goberno central. Polo que esperamos que no Pleno saia adiante por unanimidade, do mesmo xeito que foi aprobada a proposición de lei solicitando a transferencia a Galicia da AP9. Pero iso sí, esperamos que o Goberno de Pedro Sánchez teña máis receptividade a esta solicitude que a que se lle está dando a tramitación da propia proposición de lei no Congreso, que, como repito, vai pola 54, número 54 das prórrogas acordadas para a súa tramitación.
E idesme permitir, antes de rematar esta rolda de prensa e poñerme a vosa disposición para atender ás preguntas que estimedes oportunas, que faga unha pequena reflexión sobre unha cuestión que está a ocupar grandes espacios nos medios de comunicación estes últimos días e que vai supoñer un importante problema para a economía da comunidade galega. Estoume a referir á quita de débeda aprobada o pasado martes polo goberno de Pedro Sánchez e que, en resumo, suporá que cada galego vexa incrementada a súa débeda pública en 225 euros. Unha cifra que resulta dunha conta ben sinxela de realizar. Por unha banda, a cada galego se lle reduce 1.477 euros da parte que lle corresponde da débeda galega. Pero, ao mesmo tempo, a parte que lle corresponde a cada galego da débeda española se incrementa 2.702 euros. É dicir, a quita non é outra cousa que traspasar unha parte da débeda das comunidades ao Estado, que na realidade se traduce en 225 euros máis de débeda que ten que soportar cada galego. Estamos diante dun negocio ruinoso para Galicia, que acarreará importantes consecuencias negativas no futuro para a nosa economía e ante o que só cabe facerse unha pregunta. Atacando bloque nacionalista galego e os socialistas galegos van seguir enganando a todos os galegos na súa defensa desta quita da débeda. Porque non é só que cada galego vexa incrementada a débeda que lle corresponde respecto do conxunto do Estado, senón tamén porque supón un evidente desprezo ás políticas responsables desenvolvidas polo goberno galego, premiando a quen xestionou pésimamente e malgastou os seus recursos en cuestións que non se podían permitir. Ademais, pedimos que deixen de mentir cando afirman que esta quita suporá máis cartos para investir en políticas sociais, porque a verdade é que tal e como se fixa na propia legislación estatal, non se pode destinar os aforros dos xuros para aumentar o gasto en sanidade, en educación, en políticas sociais ou nas axudas ás vítimas dos incendios, como decía esta mesma semana o BNG. É falso. Deixen de enganar aos galegos coas virtuais vantaxes desta quita, porque esta decisión do Goberno central só responde aos seus compromisos asumidos co independentismo catalán para garantir o seu apoio na investidura de Pedro Sánchez, do mesmo xeito que a financiación singular de Cataluña, o famoso cupo, foi unha condición do independentismo para investir presidente de Cataluña a Salvador Illa. Señores do BNG, pedímoslle que deixen de ser o tonto útil do independentismo catalán e que defendan, por unha vez, os intereses reais de Galicia, recoñecendo que esta quita da débeda é un negocio ruinoso para os galegos que só responde aos intereses do señor Sánchez por manterse na Moncloa. E xa para rematar, e tendo en conta que o vindeiro luns dá comezo ao novo curso escolar, pois vame permitir que aproveite para desexar sorte e mandar moito ánimo a todos os alumnos e a todos os profesores que volven ás aulas nun curso que contará cun total de 302.843 alumnos, o que supón un descenso do alumnado de 4.255 respecto do pasado curso, pero que van a ser atendidos por un maior número de profesores, confirmando a Galicia como unha das comunidades autónomas cunha menor taxa de alumnos por profesor, 9,9 alumnos por profesor fronte aos 11,3 de media estatal. Así que, o dito, bo curso, moito ánimo alumnos e profesores e que sexa un curso proveitoso para todos eles. Pola miña parte, nada máis, e poñerme a súa disposición por se consideran oportuna facer algunha pregunta ou aclaración. Bueno, eu as opinións do BNG as teño moi en conta, pero as matemáticas me parecen
irrefutables, e as matemáticas desmiten absolutamente as afirmacións que leva moito tempo facendo o BNG. Volvo a repetir, o ensino público galego está vivindo un dos seus mellores momentos, e iso gracias a un esforzo de orzamento público que se está facendo para reforzar as capacidades dos nosos ensinantes, para reforzar o número de profesores e para que os alumnos disfruten probablemente, eu atrevo-me a decirlo sen ninguna dúda, da mellor sistema educativo da historia de Galicia. E así o acreditan todos os informes internacionais que se fan e que acreditan a excelencia dese sistema educativo. O señor Puente se está convertindo nun auténtico especialista en botar balóns fora, en eludir as responsabilidades que ten e dedicarse a facer de comentarista de todas cuantas cuestiones ocurren en España, excepto as que lle competen a él. Onte escoitamos, efectivamente, ao ministro que non fai moito afirmaba que o tren vivía en España o mellor momento da súa historia, decir que todo isto que estamos a sufrir vamos a tener que seguir padecendo alo menos 2 ou 3 anos, como se iso podiera servir de consolo aos usuarios de tren, dicindo que son problemas herdados. Eu teño que recordarlle ao señor Puente, que tal vez non o saiba, pero eu lle informo, que este goberno leva 7 anos, e que antes del xa hubo, non sei se se refire a estas persoas con iso da herdanza, unha ministra que se chamaba Raquel Sánchez, que era do seu mismo partido e que estaba nomeada polo mismo presidente do goberno. E que antes que a señora Sánchez hubo outro ministro do ramo que se chamaba José Luis Ábalos, agora non lle queren recordar moito o nome, pero seguro que lle sona, que tamén foi nomeado polo mismo presidente que tamén militaba no mismo partido. Creo que agora xa non. Pero nomearon eles. Creo que ao longo dos últimos anos non hai un usuario do tren que recorde unha situación tan desastrosa como a que se está vivindo durante o mandato do señor ministro. Así que o señor Puente, por favor, que deixe de inventar excusas, que deixe de dedicar tanto tempo a temas que o distraen moito como as redes sociais e que centre os seus esforzos en solucionar os problemas e non en decirlle aos cidadáns que se teñen que armar de paciencia porque vai a continuar esta situación durante 3 anos máis. Esta situación é inaceptable. É inaceptable hoxe, é inaceptable que se nos diga que temos que sufrila 3 anos máis, é inaceptable que se nos diga que temos que sufrila 3 días máis. Simplemente, isto non pasa en ningún país, ninguna democracia homologable a española do noso entorno e, polo tanto, aquí tampouco pode pasar. ¿Algunha outra cuestión? Non? Pois moitísimas gracias e nos seguiremos mirando en futuras citas informativas.